Enchoupouse toda. É claro, esta iba a acabar de bimbio, señorita. Le quería regalar la varia de bimbio. Regaloume ela, colleume, empezou coa vara a darme. Que diti que a vara de bimbio non é como unha vara de pau. No. Pero nótala igual, Nótala moito máis, claro. É de trevillita pequecha, Sí, non? claro. Porque a vara gorda nótala no lombo, pero... Esta, claro, dáballe que a vara, esta veña a dicir unha palabra fea. A profesora veña, bomba, outra vez. Pois vaiche pasar o mismo aquí. Vaiche pasar o mismo se sigue dicindo así palabras feas na televisión. Por que? Porque pode vir galloso. Pode vir con unha vara de bimbio e darche con ela no cu, sabes? Que a vara de bimbio hasta que non... Quen? Galloso. Galloso, que veña. Veña que a vara de bimbio, que la van hostión que... Galloso, a vara de bimbio, sí. Mais a señorita Rosa, cando era pequena petábame, pero que veña agora, co corpo que saquei. Non, muller, que digo eu que non digas esas cousas, aparte, acabas de dicir esa outra palabra que non deberías de dicir, que hai moita xente véndonos, sobre todo nenos, que nos están vendo pola televisión. Pois os nenos nesta hora non poden vernos. Como que non? Estás vendo, pois estás dicindo palabras feas e despois se les andan dicindo palabras feas que viron na televisión. Na televisión non se pode dicir esas palabras. Na televisión hai que dicir cousas bonitas. Palabras bonitas. Bonitas como... Porque eu non coín cousas feas na televisión, nunca. Non coín insultarse ni nada, ni nada. Ni nada de programas de corazón, de basura, ni nada. Pois hai que dicir cousas bonitas como padiola, angarella, grou, volvoreta, ¿no? Que máis palabras así bonitas hai? Eu de inglés non conozo ninguna palabra, non sei nada. Eu de inglés non conozo nada. Cada cousa que eso. Pois non digas esas cousas, o que te estaba dicindo. Aquí non pode dicir nin eso, nin nada de esas cousas. Díxome tamén unha cousa, me avisaron que non dixera na televisión o señor director do programa. Quen? Díxome, non dixas marcas de produtos de alimenticio. Nin que sea Jadis, nin Pescanova, nin nada. Eso non o podes dicir. Ainda que sean gallegas. Non podes dicir. Ainda que non parezan, porque hai algunhas comenditas que dixe, é de fora. Non, é daqui. E non se pode dicir, nin marcas, nin nada, No. Nin Coca-Cola, nin nada. Eso non se te ocurre dicir que tomaste unha Coca-Cola ou algo de eso. Nunca sabe Dios. É que non se pode dicir. Non se pode dicir. Bueno, que che parece se cantamos la canción de amor que cantamos? Non vamos cantar canción de amor. Como que non, muller? Hoxe vamos cantar unha canción para todo isto que nos enseñaron. Non, cantamos a canción que traíamos preparada. Ti atende unha cousa. Que? Para cantar esta canción nos falta... Que? Un piano. Pero como que un piano así... Queres un piano para ti? Ti sabes tocar o piano. Un pouco sei que eu a misa teño ido a tocar o piano, sobre todo para o velatorio. Bueno, para todo isto, non? De tocar o piano. Ti tocas moitísimo todo o que che deixan, acórdome eu cantar veces, Sí, toca moitísimo. Pois vamos tocar esta canción, que é un piano, nos falta un piano. Pero te van piano allí. Aquí teñen piano, un que xa yo vin eu antes. Vino antes que ve un chaval tocar. Pois... Cando era Marcedo, antes. A primeira hora. Arde ese cuarto, a primeira hora. Sí. Entonces, como nos fai falta un piano, chamo aí. Ven, piano, ven, toma aquí, toma. Ven aquí, ven. Non ven solo, Non ven solo, non te enseñado. Vamos a mandar un MSS, non tes un móvil. A ver se ven o piano, porque temos que tocar. Ten que vir o piano para tocar. Entonces, tocamos co piano, despois nos falta dos violís, que son como a guitarras, pero en pequeno e tócanse cunha vara de bimbio. Ráscanse. O que, o piano? O violín. Tes cada cousa. O violín. E aí veñen os chavales, mira que chavales. Ai, bueno. Ai, que chavalazos. Mira, que chavalazos. Bueno, é que máis. Pero eu necesitarei unha partitura, non tes unha partitura aí? A partitura esta. Ti tens que tocar esta partitura. Tocas, pero pon a de dereito, muller, así. É verdade, así. Veña, ti no piano. Eu vou cantar de riba do piano, como fan as chavalas guapas. Que dis? Vou cantar este tema que é precioso. Bueno, eu poñome aquí, non? Vamos a empezar co tema, Jalloso, que non che vexa a vara que te poño aquí. Non vou, non estou aquí escoitando co público, veña. Eu vou subir aquí. Que faz? Teño que subir de riba do piano, Pa que? Pa que tirarme aquí e canto máis bonito. Bueno, pois a ver que che agarro eu, pero... Aguanta, igual se pinza dese lado, aguanta aí. Fago o contrapeso aquí, espera. Espera, vente pa aquí. Aí vou. Ajá, aí. Cuidado, que se me ve a combinación. Que se ve a combinación aí. Espera. Que se me a combinación. Vou a poñer así. Espera. Grazas, grazas.
Grazas, moitas grazas. Qué bien queda esta imagen preciosa. Pues vamos a cantar la canción. Ben, bueno, pois dime ti, empezamos entonces a canción. Podeu empezar así con unha improvisación primeira? Veña, dale, yo que te quiero. Bueno, pois esperemos. Isto é unha cousa que estou inventando agora aquí mismo, Poden dicir marcas na televisión, non se poden dicir tacos, que é de mala educación. Non se pode dicir boda, pero non Vodafone non. Pódese dicir corte, pero non corte inglés. Pódese dicir Marina, pero non Marina dos. Ciudad de vacaciones, Marina dos. E un, dos, tres, y... Se poden dicir marcas na televisión, non se poden dicir tacos, que é de mala educación. Pódese dicir polo, pero non polo uno. Pódese dicir cara, pero non carallo non. Pódese dicir meca, pero non me cago na. Nai que te pariu, que te pariu. Non se poden dicir marcas na televisión, non se poden dicir tacos, que é mala educación. As cantareiras de Ardebullo. Grande, grande, Gran grande, pianista, grande. Qué agilidade no teclado, como boa, como boa. Qué boa, como boa. Qué bonito, qué bonito, qué bonito. Oye, toma.